Bueno, eu antes de nada quería agradecer a todos os da librería Cartabón por deixarme tocar aquí e bueno, tamén a Moncho por tamén deixarme tocar nosa presentación de aquí. Bueno, primeiro vou comezar tocando unha peza que é unha alborada tradicional que se titula Unha noite no Santo Cristo. Bueno, a continuación vou tocar unha peza dunha banda sonora da película Amélie.
para min estar aquí é como estar na infancia, debe de saber, non? E ademais, cando veño a este barrio do Calvario, de Lavadoras en xeral, do Calvario, máis concretamente incluso de Río Mao, que era onde estaba a miña casa, pois o me recordo non é cando eu xa era maior e traballaba en Vigo, etc., sino o recordo é de cando era un neno, non? E cando era un neno, o que hoxe a travesa de Vigo estaba xa aberto o camiño a travesa de Vigo, pero era de terra e xogábamos o fútbol aí na travesa de Vigo, como incluso tamén xogábamos o fútbol, non pasaba nada, claro, porque non había tráfico, ni moito menos. Na Rúa Aragón pasaba exactamente o mismo, que estaba detrás da miña casa. E aprendimos que os Choróns, que era este sitio, supoño que todos os saberedes, pero os Choróns non é que ninguén chorara, é que había salgueiros, había os salgueiros que lle daban o nome a este sitio, que sobre todo collía, diríamos, coñecimento, era coñecido porque era unha parada de tranvía, era unha das paradas do tranvía que viña desde as travesas ao Calvario, non? E do lado de lá, onde están todas esas urbanizacións, era o campo de Caralladas, que os maiores saberedes calés, onde xogamos o fútbol nun campo de fútbol que tiña unha pendente extraordinaria, casi non podían subir os coches aí, e a única edificación que había, salvo o barrio de Ribadavia, era un pazo caíndo xa de Concepción Arenal, e desde Vázquez Varela hasta aquí non había nada, era o territorio que separaba Vigo de Lavadores. A partir de aquí para arriba comezaba Lavadores, e incluso a miña familia aquí mismo na General Lafuente pues, tiña un par de terreniños que ainda me acordo que se chamaban o Prin e Morigade, diríamos, que era un resto do que a familia, como todas que vivimos por aquí, pues, tiña, non? E, por tanto, permitidme que exprese miña emoción, entre aspas, por estar aquí convosco e ver hasta que punto este barrio cambiou, como todo Vigo. Eu cada vez son moi vigués, ainda que vivo en Santiago, dome conta de que Vigo é diferente, non? Diferente, pero non somente en Galicia, incluso máis alá, é unha cidade realmente que ten unha personalidade extraordinaria. E estou aquí porque me convidou Moncho a vir a presentar o libro, e estou aquí porque o coñecín justamente en Belén. Coñecíramonos antes aquí, entón, sabendo que estaba ali, pois tocoume ir a Belén. Eu fun sendo diputado europeo, despois con colegas do diputado europeo, fun así como uns 6, 7, 8 veces a Palestina a apoiar a Palestina por a súa independencia, non? E unha das veces facíamos sempre un recorrido amplio por toda Cisjordania e por Gaza, e incluso a veces pues, necesariamente tiñamos que parar no aeroporto de Tel Aviv, pero tamén falando con israelitas, incluso xente que estaba por a paz, pero fomos ao Parlamento, a sede tamén de Israel, para intentar convencer a aquela xente de que a única solución que houbera dos estados, e estando en esa viaxe, que unha das, non sei se foi a de chumbo fundido, esa precisamente, pero estando en esa viaxe, con colegas, mulleres e homes do Parlamento Europeo, pois, sabendo que Moncho estaba en Belén, chameino, e dixenlle que viñera a unha reunión que tiñamos co alcalde de Belén. Belén é unha excepción en Palestina, realmente é unha cidade de cristiáns, de católicos, sobre todo, non? Incluso unha cidade rodeada polos muros que separan de Xerusalén, que está moi próximo, pero unha cidade en sí mesma moi cuidada, a diferencia do que pasa con Hebrón e outras cidades. E el viu a reunión que tiñamos, e a xefa da nosa, diríamos, da nosa misión, que era unha diputada italiana moi animosa, que supoño que ainda seguirá indo para lá. Continúa indo. Pois, sabendo que o convidáramos, convidou-no a falar. E el falou, diríamos, e quedé bastante, diríamos, deslumbrado por el mismo, porque saliu con toda naturalidade, subiu unha tarima que había ali, e botou un discurso en inglés, non? Ali había xente de todos os sitios, había portugueses, franceses, alemáns, checos, e había de moitos sitios, e eu de Galicia, e explicou como era a súa vida, como trataba os nenos, que problemas tiñan os nenos, recordo ben, diríamos, ante o apartheid en que vivían, e quedou el
moi ben, e eu mellor, claro, porque era amigo del, non? O sea, realmente quedamos todos sorprendidos, e comprobei que Moncho Iglesias é un dos tipos dos galegos de hoxe en día, non? Que son capaces de vivir a vida no mundo desde o galego, e sin creer que para estar no mundo hai que pasar polo castelán, ni moito menos, non? Ainda que, lóxicamente, é un perfecto coñecedor tamén do castelán. O sea que aquela intervención para mí me pareceu extraordinaria, e xa éramos medio amigos, e daquel momento, pues, moito máis amigos. Recentemente, pues, dixo que iba a facer un libro, e que enviou máis probas, e dixo que quería facer que fixera o prólogo, e fíxeno. E, lóxicamente, foi un prudente, foi unha cousa corta, como corresponde, falando desa experiencia que acabo de decir e facendo unha pequena introducción sobre o poemario, e iso é o que está aí. No prólogo tamén falo de outra cousa, de un par de cousas máis, ora estendereme un pouco, pero pouca cousa, de dúas experiencias. Unha, e formidable, que a esplanada das mezquitas, que se chama, non? Donde está a mezquita da Laxa e a outra da Cúpula. Cúpula da Rocha. Bueno, é un exemplo arquitectónico impresionante, casi máis bonito que o Obradoiro, casi pode decir, non? E quedei sorprendido de que sí, é impresionante, un espacio moi amplo, rodeado de edificios extraordinarios, e quedei incluso impresionado porque a Laxa, que non é a da Cúpula, a Cúpula non é a que todo o mundo cree que, como se ve a cúpula aquela da outra igrexa, da outra mezquita, é a que se chama Laxa, non, a Laxa é outra que está ao lado, que é unha arquitectura que ten, é unha basílica romana, ten a mesma estrutura como unha basílica das que se encontra aínda en Rávena ou incluso en Santa María en Roma, amplísima e dunha riqueza extraordinaria e ao mesmo tempo sobria, que me deixou admirado. E unha cosa que conto tamén aí para recordalo, e conto outro detalle que é simbólico, que é o seguinte: sabedes ben que Cisjordania está rodeada por completo polo muro de Xarón. Debedes saber que é un suplicio terrible vivir ali para os palestinos que viven en Cisjordania, para ir á escola, para ir labrar as súas terras, para calquera cousa, para visitar a familia, pasan os chamados checkpoints no seu propio territorio, donde a xente é humillada, especialmente as rapazas novas, son humilladas polos soldados israelitas, de tal maneira que eles, aínda tendo un goberno propio, gobernado naquela terra por Al-Fatah, pois dominan están únicamente nas cidades. O resto do territorio aínda sigue en poder de Israel, e nese territorio que sigue en poder deles, que expropian continuamente, incluso aos campesinos. É algo, o que pasa en Cisjordania, desde o punto de vista político e social, é unha cosa singular absolutamente no mundo inteiro. Non hai ningún sitio onde a xente sufra de semellantes humillacións, e todo o territorio está gobernado por eles, e aí fan os asentamentos, non? Entrar ou sair dali, a xente que vive en Cisjordania, se quere sair ao estranxeiro, corre o perigo de que non o deixen entrar, e corre o perigo de que confisquen as terras que ten, etc. Non? E nunha destas, estando en Calquilia, que é unha cidade que está máis ben cara ao norte, facendo fronteira con Israel, pero non moito máis arriba que Tel Aviv, eu cito aí, perdonad a expresión, estaba mirando desde dentro, o muro de Xarón está, dibuixado por toda parte con grafitis de unha beleza absolutamente extraordinaria. Algúns aparecen no libro, non? Con unha gracia e unha profesionalidade extraordinaria, e de pronto vin unha pintura no muro, e chamoume unha filla, a miña filla Natalia, chamoume e díxome, nada máis coller o teléfono, Xarón cabrón, díxome ela, non? E eu estaba lendo esa expresión ali. Creo que te contei a ti, sí. ¿No? Estaba lendo, había un escrito na parede, e era o mismo que me decía a miña filla por teléfono. Foi unha cosa realmente desas cosas milagrosas que pasan, non? E efectivamente aí se expresan a toda a rabia os palestinos, neste caso con toda razón o que decía, por certo que ainda está en coma e non o dan por morto ainda, e insisto en que a experiencia deles é extraordinaria, e Gaza, aínda que agora está un pouco máis afrouxada,
pois viven tamén encerrados nunha cárcel ao aire libre, non? De tal forma que non poden entrar e salir, non podían naquele tempo, e incluso as terras, o mar próximo a Gaza non é deles, que é do Estado de Israel, e viven unhas condicións absolutamente precarias, non? Entrar ou salir de Gaza, agora xa máis fácil por o sur, por Rafa, pero era extraordinario. Incluso nós mismos sufrimos unha experiencia, diríamos, nós mismos que éramos diputados europeos, non? Unhas experiencias humillantes. A mí tuveron unha hora, por exemplo, meténdome eses escáneres circulatorios, varios deles sucesivos, hasta que me deixaron sair unha hora despois, e a outra xente tamén sufría ese tipo de humillacións, non? Pois ben, ali está, agora en Nablus, antes estaba en Belén, non? Mais ao norte, Nablus, e facendo un traballo que eu creo que é exemplar e extraordinario, e el dá testemunha disto neste poemario extraordinario, que eu non me atrevo, ainda que fa unha incursión no prólogo, non me atrevo en este momento a glosar. Eu xa fora en 1988 fura a Túnez, onde estaba Arafat, non? Un amigo que ten un hotel en Santiago e un periodista de Santiago, fomos os tres a facer unha entrevista con Arafat, cando saliu naquela prensa, en aquel momento, etc. Recibinos pola noite, como era habitual, e díxonos que estaba disposta a recoñecer o Estado de Israel sempre que se recoñecera o Estado palestino, e foi, eu creo que unha das primeiras veces que o fixo así, o sea, como moita xente de todos nós, a preocupación por o feito de Palestina pois empezou moi pronto, e a presencia ali sistemáticamente, incluso en momentos dramáticos, cando estaban bombardeando el Chumbo Fundido, que unha das veces últimas que fun ali, morreron 1000 e pico palestinos, e incluso nenos, e, por exemplo, 10 xudeos ou israelitas, non? Os israelitas que realmente son unha paranoia o que teñen, porque a pretensión deles de ter un Estado xudío sin recoñecer o Estado palestino nas fronteiras do 67, que son as que recoñecidas neste momento sobre coa ONU, diríamos, é imbatible. O sea, teñen que recoñecelo e non queren facelo, porque, entre outras cosas, os palestinos xa son máis que eles, e sin contar incluso os refugiados en outros estados, e cada vez serán moitos máis que eles, non? E, por lo tanto, a única solución que hai de conservar Israel como un Estado xudeo é o recoñecemento do Estado palestino. Se non se recoñece, chegará un momento que ese Estado será un Estado pluriétnico con dominancia palestina. Históricamente non hai máis remedio. O sea, o que eles pretenden, incluso coa idea de que aquela terra lle entregou Deus, eses tolos que van ali de Brooklyn, dicen que aquelo lle entregou a él e aos seus pais, eso non é unha paranoia absurda que non pode ter continuidade no futuro, e algún día caerán e será recoñecido isto así. Últimamente hai incluso certos detalles esperanzadores, a manifestación que houve outro día en Gaza de militantes de Al-Fatah ou de xente simpatizante de Al-Fatah na propia Gaza, con os líos que houve antes, pois pode ser esperanzador, e incluso o recoñecimento como observador por parte da ONU do Estado palestino, e algún día pois, será verdade que exista, que cambie esa situación, porque é unha das vergoñas da humanidade, casi podía decir, non por culpa da humanidade, por culpa deles, neste caso, e sin disculpa ninguna polas desgracias que padeceu o povo xudeu ao longo da historia. E nada máis, o sea, estou aquí para decir unhas palabras sobre todo do libro, pero sobre todo del, que me deixou admirado e me ten admirado aínda, ademais, como antes dixen, como unha das mostras dos novos galegos que son xa os nosos fillos e que nos deixarán, nos fará un país tamén o noso mellor. Mais nada. Se titula O Mandil, tamén de Keiko Comesaña.
Quireu dar as grazas a Nicolás, por suposto, porque para min teño que agradecerlle a él, en primeiro lugar, porque se el toca e despois que a mí lo fala é menos tempo para min, entón menos cousas que teño que dicir e menos cousas que teño que preparar. E como ainda me dá tanta vergonza falar así en público e dicir cousas e despois empezo a falar e enredome, digo cousas que non teño que dicir e preparo, escribo moitísimas cousas, despois non leo nada do que escribo, empezo a falar rápido, empezo a equivocarme, empezo a pensar en cousas, dicir outras distintas. Entón para min é unha oportunidade boísima estar no concerto de Nicolás, escoitar a Camilo e que fagan de introdución a esta presentación, que a primeira vez que lín uns versos foi xusto en Jerusalén, na universidade, foi aí moitos anos, e me daba tanta vergonza de falar diante do público que díxenlle un amigo que tocase conmigo a guitarra. Entón, el díxome que tocaba a guitarra, pero non tocaba nada ben a guitarra, simplemente sabía algúns acordes e dáballe pin, pin. Entón, pois, o de Nicolás é moitísimo mellor, evidentemente. E despois, aparte de tocar mal a guitarra, as luces, apagamos as luces. Empezamos con retraso, ali vais a luz de súpeto, non é como aquí que pouco a pouco vais apagando ali a luz, a 6 sae de noite, pero anoitece moi rápido. Eu non quería luz porque non quería ver o público. Entón, eu puse unhas candeas e un incienso para ver se me inspiraba, pero despois as candeas foronse consumindo, entón non vía nada, ni siquiera podía ler eu os poemas que tiña escritos. E despois, ainda por día, por falar tan rápido e falar tan de corrido, deu-me a tos. Entón xa non podía falar porque tiña tos. Entón uns amigos saíron, foron buscar unha botella, eu pensaba que ian vir cun vasiño de auga simplemente para que non me atragoase, e viñeron cun botellón. Entón deu-me un ataque de risa vendo o botellón aquel na conferencia onde non había luz e onde unha señora me fixo unha pregunta final na que non entendín nada de nada. Entón, canto máis xente asa comigo, moito mellor, porque despois as preguntas van ser menos e menos posibilidades de que me fagan preguntas nas que non entendo nada e teño que dicir agradezo a pregunta ou opino igual que vostede ou algo así. Creo que sí que vou ler o que escribín porque senón improvisaría e falaría sen moito sentido. Entón así polo menos teño un guión e vou ler o que escribín e ler parte de algúns parte do poemario. Palestina é un poema de pedra ou unha pedra poética ou un anaco de plastilina, desa plastilina moldeable que navega entre berces de galletas e se mergulla entre os aplausos de bolsas de plásticos en marca branca, desa plastilina de cando había clases de pretecnoloxía e tatuábamos as nosas mans co cheiro de xornais cargados de munición, desa plastilina que nunca feriu un ollo, nin o fará, esa plastilina que foi presebe e hoxe só aparece, se cadra en muros con F de fillo, guión filla, cara, guión libro, ou nos códigos de barras de palabra Palestina. Palestina non é un poema, male que versen as súas palabras non é unha galleta de plastilina, male que a política xogue con ela a prostituíla. Palestina é, como di Mahmoud Darwish, e leo sen citar a escolma poética Carné de Identidade, editada por Barbantese, a venda na librería Cartabón, e non en grandes certos comerciais, eses centros comerciais que open e pechan para navíos de bandeiras varias, e son varias e coloridas porque as teñen. Bandeiras, digo, porque a patria, libre ou non, sempre será patria, non aquela coñecida ou demostrada. A terra que emerxe como dunha ecuación química ou como a dun instituto de teoría non é unha patria. A vosa insistente necesidade de demostrar a historia das pedras e a vosa habilidade para inventar probas non vos dá unha afiliación previa sobre aquel que coñece a chegada da choiva polo cheiro da pedra. Esa pedra, para vos, é un esforzo intelectual, pois o seu dono é un tellado intelectual. Por iso, apunta برأس الصحفة الأولى أنا لا أكرهم للناس ولا أسطو على أحد, pero se teño fame, escribirei en cada burato de Palestina, porque de cada buraco de Palestina sae Palestín. Saen fusís con ollos con palabras, palabras con balas, balas con munición, munición con mortos, mortos con adultos, adultos con sitios, sitios con nenos, nenos con historias, historias con nenos,
nenos con hostias, perdón, con historias. Porque de cada neno morto, de cada neno orfo, de cada toco pirotécnico, perdón, primoxénito, sae un poema. E que escribir en Palestina é tamén lela, leliña porque neu morro, rimando sangues e tecleando pus, traducindo coágulos e varices en diademas, interpretando o sangue do elefante peregrino. O elefante peregrino que é tocar as patas, ese que chegou co Hakawati e quedou no cuarto escuro exposto ás mans dos nosos bates, a hélice dun avión de guerra, e era a orella, os restos dun templo dórico, e era a pata, o tonel do viño que os embebedeu, e era a panza, a serpe que oía os sons do xamán, e era a trompa. E non arriscaches, non soubeches. Entón era a baioneta do fusil que se cravaba a nacos nun versículo húmido. Un versículo humedecido por choivas, humidades e aínda máis vaguas. Vaguas apalpando nas lacenas por cuncas baleiras. Vaguas sobre as que derramar máis vaguas. Vaguas que son balas, que son grafitis de escopetas, que son semente de fusís, que son arames, que son ladrillo, que son primaveras e outonos, que son preciosas, e non brillan co corte das cebolas. E que a cuestión non é violencia ou non violencia, tupí ou non tupí, pi ou 3,141516, mismuscle, non hai problema. Ainda quedan farmacias, ainda quedan vis vaporups, gaiolas con psicanalistas, Mary Poppins e Peter Pans. E con el tamén discutirei, mentras bato que bato na apócema con arrecendo a infusión de maramie. Unha apócema con infusión de maramie. Hei, Peter Pan, heiche dicir unha cousa. Xa non quero ir contigo, Pedriño. Teño maniotas nas ás. E esquecín como se voa. Esposada a un chan infértil de tellados de choiva vermella, propoño unha vendima de cerebros para que nós, os incivilizados, que suicidamos as nosas olivas das nosas árbores, ignorando que cun clic podemos telas, xa salgadas, avinagradas, fermentadas, aceitadas, dietéticas, verdes, vermellas, recollamos o bagazo gramatical, e escribamos sonetos dunha liña entre dunas e estalactitas. E xa para rematar, engadir que escribir en Palestina é escribir con plastilina, é exprimirlle o zume aos bolígrafos e manchar as mans con ladaíñas e credos para agnósticos que non creen en nada, grazas a Deus. É cambiarlle o nome aos nomes e lelos con total liberdade, de arriba a abaixo, de abaixo a arriba, de esquerda a dereita, de dereita a esquerda, esquecendo as oracións polo noso Cristo de Elqui, crucificado cunha antipancarta que antirreza, esquerda e dereita unidas, xamais serán vencidas.